Publicada xa no Diario Oficial de Galicia, convocatoria anual de subvencións para a produción e coproducción de proxectos audiovisuais galegos que neste 2026 aumenta a súa dotación ata os 3,5 millóns de euros, un 16,6% máis que no ano anterior. A Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude reforza así o seu investimento nesta liña de axudas para a produción galega de películas e series que ven rexistrando unha tendencia ascendente nos últimos 5 anos. Como en edicións anteriores, as destinatarias desta convocatoria son as produtoras independentes do sector audiovisual galego para levar a cabo 5 categorías de proxectos subvencionables: longametraxes cinematográficas de ficción e ou animación de tipo documental, longas en coproducción internacional con participación minoritaria española, curtametraxes ou series para seren emitidas por televisión ou plataformas baixo demanda. O baremo de puntuación das propostas continúa dándolle prioridade ao uso do galego, a participación de mulleres en todos os ámbitos e o emprego de profesionais, recursos e servizos de empresas galegas. Ademais, os criterios de selección están estreitamente relacionados co territorio en canto ás localizacións de rodaxe, os estudos ou os profesionais creativos, técnicos e artísticos implicados, sen menoscabo da calidade dos contidos e o seu potencial de circulación a nivel estatal e internacional.